A ordenanza reguladora da ocupación de dominio público con entrada de vehículos en Rianxo leva sen actualizar dende o ano 2012. Os socialistas instan ao Executivo a explicar os detalles sobre a aplicación da norma fiscal, posto que afecta directamente a moitas vivendas e negocios tanto en zona urbana como rural. Presentamos por rexistro novamente unha solicitud de información para que nos indique o alcalde en que proceso está a aplicación en sí da ordenanza número 12 que regula a entrada e saída de vehículos aos garaxes dos veciños e veciñas de Rianxo e ás fincas tamén, e incluso a nivel comercial. Entón, como nos xenera dudas a situación que está de implantación e a interpretación que eles están facendo, pues solicitamos información para que nos indiquen en que lugares se están aplicando, porque hasta ahora o que sabemos é o que se expuxo en pleno, donde o alcalde ademais reiteraba que non se iba a paralizar o envío de cartas de pago aos veciños e ademais donde reiteraba que o tiña que facer. Hai 2 meses, a iniciativa dunha pregunta do BNG debatíase en pleno a necesidade de paralizar os envíos das cartas de recadación ata que se proceda á modificación do texto da ordenanza. A proposta dos socialistas era claro que había que paralizar ese envío, porque entendemos que xenera dudas e non se trata de xusticia fiscal, sino de claridade fiscal, sino que os veciños sepan e teñan claro polo que están pagando. E iso é o que pedimos a Julián Bustelo e é o que non nos está respondendo. E aparte que non é só que non nos responda a nós, sino que eso xenera dudas á veciñanza que nos pregunta en que situación está a ordenanza número 12. O Partido Socialista quere que se aplique e que haxa xusticia fiscal, pero tamén que haxa transparencia na xestión da ordenanza e que os veciños sepan en que momento se lle vai a enviar a carta de pago. Non é xusto que se lle enviara a uns e non é xusto que non se lle envíe ao resto, sobre todo cando el decide non paralizala. Os socialistas teñen solicitado unha reunión urxente co alcalde para aclarar os criterios de aplicación e as zonas afectadas.